Bos días a todos e a todas. Échenos de orgullo e satisfacción poder acompañarnos nestas datas tan entrañables. Sara, que para o mérito un discurso de Navarra. Tes razón, Sergio. É mellor deixarse de rollos e pasar directamente á acción. Hoxe queremos despedir o ano 2022 con as actuacións que estuvemos preparando as últimas semanas. Vai haber a música e varios idiomas, e tamén algo de teatro e outras sorpresas. E imos comezar forte, nada menos que cos máis simpáticos dos neniños e neniñas de infantil. Vanos deleitar bailando a canción Rider Pocket. Un forte aplauso, por favor. Now reindeers giggle, reindeers jump, reindeers give a little reindeer hug, reindeers stretch, reindeers slide, reindeers let's get ready to try. You put your antlers in, you put your antlers out, put your antlers in and then you shake them all around. You do the reindeer boogie, you turn yourself around. That's what it's all about. You put your red nose in, you put your red nose out, you put your red nose in and then you shake it all about. You do the reindeer boogie, you turn yourself around. That's what it's all about. You put your fluffy tail in, you put your fluffy tail out, you put your fluffy tail in and then you shake it all about. You do the reindeer boogie, you turn yourself around. That's what it's all about. You put your moves right in, you put your moves right out, you put your moves right in and then you shake them all around. You do the reindeer boogie, you turn yourself around. That's what it's all about. You put your whole deer in, you put your whole deer out, you put your whole deer in and then you shake it all about. You do the reindeer boogie, you turn yourself around. That's what it's all about. That's what it's all about. Reindeer boogie. Hai que ver que ben o fan estes raparigos. Sí, supérense cada ano. Pois para non baixar o nivel, o alumnado del primeiro e segundo van cantar a canción... Van cantar a canción sobre os vagos. Estes vagos. Non só van cantar, tamén van interpretar a linguaxe de signos. É que o que vale, vale. Adiante, compañeiros. Xa me tardan estes magos, eu non sei onde andarán. Sei que os viro camiñando polas rúas do Nepal.
Pois agora eu tamén son os máis maiores do cole. Os de quinto. Claro, van interpretar unha peza instrumentada, unha peza instrumental titulada Dulce Navidad. Seguro que se nos poñen a pel de galiña. Un aplauso para eles. compañeira, agora é o turno de terceiro e cuarto. Como tamén son moi políglotas, van cantar The Happiest Christmas Tree. Sara, te dá con sensación que esta profe Mariña moi atenta. Sí, menos mal que xa se dan as notas. Pois adiante de decir o cuarto, ou debería decir third and fourth.
polo. Ou iso esperamos. Pois como a teatreiros ninguén nos gaña, imos presentar unha pequena obra titulada O extraño das almas. Podemos asegurar que non está basada en feitos reais. Non para nada. Como temos unha actriz de baixa, o seu papel o vai interpretar como? Sí, estou tan orgullosa. Grandes por encima, cumplos polas cadeladas de fin de ano, así que dobre festa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Grazas, pais. A verdade é que nunca os sentín tantos anos xuntos. Dame un pouco de respecto, xa sei que ahora adiante vai ir todo cara abaixo. Non digas iso, meu rei, se non son un niño con toda a vida por diante. Tal e como está a vida hoxe en día, iso é como me preocupa. Pois agora penso, estou seguidos, teño unha sorpresiña para ti. Toma, espero que che guste. Estiven toda a tarde envolvendo. Xa, se nota. Vaya, unha canica. Con isto sí que non contaba. Moitas grazas, generoso. Se non te importa, poderes dormir unha bolsa. Como estamos en Nadal e teño que regalar a máis xente, pois sería unha sorpresa. Vaya, este cativo está arrojo a mi pai. Non digas iso, pai. Digo, pois vale, pois, gustei máis invitar a un café con político contar a verdade. Ai, pa, que te será con iso. Felicidades, amiguinho. Este é o meu agasallo. Oh, moitas grazas. Chamarei no curro. Así, se me enfado, o chamo curro. E fai unha rima. Con curro, curro. Ai, pais. Que non, que era unha broma. Ademais, con curro nunca me aburro. Grazas. De nada. Espero que disfrutes o que che queda de vida. E xa sabes que o regalo de cumpleaños tamén é para Nadal. Outro que vai a robar. Por que o dis? Porque ese boneco tiña ao final 3 euros. Non puxo moita inversión ao cativo. Non sei se está en crítico. Agora o segundo, como se eres un amante da arte, eu vincho de espero que te Bo traballiño, amiguinho. Fixo que, como costume, fuches capaz de captar todos os matices da paisaxe, dándolle un aire surrealista, impresionista, medio impresionista, turista. Eu só fui un debuxo, pero se ti o dis, has de lugar de onde facer. Este cativo é todo un artista. Sí, sobre todo copiando. Porque mira, ese debuxo fixe no eu. Como subín o meu Instagram, eu non dali. Que non atopen estes cativos. Pois eu, como non sei debuxar, fun os chinos a coller calquera atrapallada barata como me dixo millonario. Creo que estou pensando en buscar. Bueno, aí te sigo de conta. Usarei nas algún día che teño que gravar a boca para que deixes de pensar en voz alta. Nada, por la tarde teño que volver aos chinos a mercar as
casa sempre. Pois a mí, como sempre me gustou xogar a medicina, pois hecho un regalo tamén en medicina. Sí, moi bonito. Vexo que estás mellor daquela vez cando me regalaches esa pata que rechumía. Aquí si ve todo o mundo morir, parece outro. Ai, xa se me esquecía. Poderías me devolver o bolígrafo que che prestei outro día. Toma. Ai, grazas, xa pensaba que non podía facer os deberes. Hai que ver como están das cabezas con os vales. Sí, as mellores que eu. Debe ser tanto mal que se co cerebro. Non digo que non. Ben, parece que somente faltou este modo de salir. Vaya, ahora sí que quedei sin palabras. Que será isto? Pero bueno, é un libro, acaso nunca vistes un? Sí, eu teño moitos no ver. Ai, Eu na horta. Na miña casa facémolo con patacas fritidas e leitura. miña nai di que son máis saudables e os pascos. Pois miña avoa usas para encender o lume da lareira. Pois ben falar. Pois meu pai outro día tomou un pano. Para mañana saludáronos porque di que queda por ben. Por certo, isto donde se encende? Non lle vexo cable. Que cable nin que cable. Os libros non lles afecta cable, porque os libros son para ler. E así descubrindo os mundos. Botar a voar a nosa imaginación, aprender vocabulario, divertirnos, ensinarnos e moitas outras cousas máis. Por iso dicimos que quen ten un libro ten un tesouro. Pois nós tamén queremos ter un tesouro. Así que xa sabedes, compañeros e compañeras, se queredes ser persoas cultas, inteligentes, cultas e divertidas, non deixedes de ler todos os días. Cando vayades a escribir a vosa carta aos Reis Magos, non vos esquezades de que o mellor de un bo agasallo pode ser tamén un bo libro. ¡Feliz Nadal! Vaya cumpleaños máis todo. A verdade é que sí. Agora é mellor decorar a gordura con xente máis seria como os de Kiki. Sí, moi seria. E que van facer? Pois recuperar o clásico de Xamarín de Luz, moi agitado por estas datas. Non será volver a casa con o Nadal? Pois sí, así que recibámonos como se merece. Desde las montañas, Reyes Magos que vienen y van.
gustar, chica Sara, que xa sabes que non temos tempo. Tens razón. Ademais, agora tocan os bailaros de quinto e sexto. Sí, os máis tiktokeiros do cole. Nunha festa de Nadal non pode faltar o clásico de Mariah Carey. All I want for Christmas is you. Versión Jazz Dance. Menos mal que agora podemos descansar un pouco mentres volven a actuar os nenos e nenas e así. Xa me parecía a mí que unha actuación solo para eles era moi pouco. Agora vamos ver os cadeiros e os ritmos de Shakira. Adiante o Waka Waka da Capela!
Quítate el polvo, ponte de pie y vuelves al ruedo. Y la presión siempre espera en ti, espera. Ahora vamos por todo, está con mano a frente. Sabe la finanza que igual, porque esto es África. Sabe la finanza que igual, sabe la finanza que igual, porque esto es África. Oye tu Dios y no estás solo, llegaste aquí para brillar, lo tienes todo, la paz se acerca, es el momento, hasta ganar cada lo siento, hay que empezar de cero, para tocar el cielo, ahora vamos por todo y todos vamos por ello, porque esto es África. Porque esto es África. Toda a campeona está asegurada. Pois agora imos repartir os agasallos. E logo, somos Papá Noel? Non, pero temos que entregar os premios aos mellores eslogans de lectura deste ano. Ai, sí! Pois, comezamos por principio. Educación infantil... Non hai redondo. Gracias, Sandra, por contar con algo. Artai! Non está Vale, ganamos o agasallo para Artai, que non está malito, vale? Primeiro de primaria... Nordini. Segundo de primaria. Nia. Terceiro. Joel. Cuarto. Xandre. Sexto. Carla. E o gañador é... Noraboa a todos, fixestes un bo traballo. Pois agora os veteranos imos case de despedir o festival coa canción Feliz Navidad, un clásico eterno e imprescindible nestas datas. A ver como está,
agora mesmo non caio. Muller, os Reis Magos! Xa empezaron a súa ruta e decidiron facer unha parada pola capela. Pois que pasen xa, amigos, me gustades. Gracias por ver.